Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. É un prazer, ao menos para min o é, nestes tempos de estercolero no que se ten convertido esta que foi a noble arte da política, dar con homes que aínda dedican o seu tempo a ela, pero mantendo a súa intelectualidade íntegra, así como a súa bonomía. Resulta para min un prazer compartir espazo no noso grupo cultural Nosa Xente do Redor con Rosendo Fernández, que mediante a súa maestría no uso da palabra nola fai chegar a cotío. Hoxe terei o prazer de iniciarvos na lectura do seu artigo que regálanos no número 17 da nosa revista. Poñendo voz aos primeiros parágrafos, titúlase Prado Lameiro e a Coral de Ruada. Motivada pola concesión do Premio Otero Pedrallo a Coral de Ruada o pasado 10 de decembro, semella que é un bon momento para referirse a esta agrupación, ao seu mentor Prado Lameiro, presidente da Coral desde 1924 ata primeiros de 1929, ano no que foi nomeado presidente de honor. De feito, a Coral de Ruada concede cada ano o Premio Xavier Prado Lameiro, co que se premia o labor desinteresado daquelas persoas ou colectivos que destaquen polo seu compromiso coa cultura de Galicia, de expresión en galego e de carácter popular, concretamente na música popular e polifónica galegas, sempre vinculada a Ourense. A Coral de Ruada Premio Otero Pedrallo 2024 polo seu papel moi destacado na defensa e difusión da nosa cultura e a nosa lingua, así é como resaltou o xurado ao outorgarlle este galardón á formación ourensá, porque non se trata só dunha agrupación, senón que é unha institución galeguista e auspiciada pola xeneración Nós. Baseándome neste premio, creo que é de xustiza referirme á Coral Prado Lameiro. Queridos amigos, continuade ca lectura deste artigo do noso compañeiro Rosendo, porque non ten desperdicio. É unha maravilla. Grazas, Rosendo.